Silvia Pérez Freire é licenciada en Socioloxía pola Universidade da Coruña, doutora en Socioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela e especializada en violencia de xénero, ca tesis calificada sobresaínte cum laude Victimización en la trata sexual, imaginarios e invisibilización. Dende 2003 a 2008 foi coordinadora do equipo de servicios sociais dirixido á poboación víctima de prostitución, directora do Centro de Día e Unidade Móvil en Prostitución na Asociación Alecrín, en Galicia. Dende 2007 imparte docencia de Socioloxía na Universidade da Coruña. Pertence á Rede Iberoamericana de Investigación sobre Imaginarios e Representacións, a Rede Académica Internacional de Estudos de Prostitución e Pornografía e é cofundadora da actual Rede Galega contra a Trata. Claro, como conceptualizamos as cousas é parte de poder dar explicación e tratar de entender calquer tipo de fenómeno. No tema da prostitución, históricamente, nunca se politizou, é dicir, nunca se situou na estrutura social ou se situou non dunha maneira adecuada desde o punto de vista mira, incluso desde o meu ámbito de estudio que é a socioloxía, é dicir, imagina, me acaba de vir á cabeza unha cousa que me dixo nunha ocasión un guardia civil, que sempre me ven, a verdade, cando falamos destes temas, e é que, porque é que exemplifica moi ben, non, a situación. Se isto como pasa a xente de fora, a unhas mulleres que veñen dai, de xente que, aparte que non ten raíces aquí, que está aí naquela nave, aillada, que non se entera ni Dios do que pasa aí, pois de alguma maneira a sociedade nunca se sentiu, sigue sen sentirse implicada. E me dicía él, isto vai pasar como cos incendios, hasta que non nos toque a nós, todo o mundo vai estar mirando para outro lado. Hasta que a trata, e de feito aí están, hasta que a trata tocou por iso que ten un componente de clase, claro que ten unha lectura, moitas lecturas, non, desta problemática, pero sobre todo hasta que, mira, a fai pouco estamos vendo como o tema da trata está tocando xa non a nenas tamén e a mulleres vidas dunha feminización da pobreza, está tocando a clases medias. Entón, cando empeza a tocar as clases medias, entón aí o mellor o sistema reacciona, porque dice, pero se pode ser unha das nosas, non? É dicir, entón aí é cando pode realmente intervir. Cando está tocando os sustratos poblacionais que, pois, desgraciadamente, incluso moitos nos justifican, din, bueno, este é o contingente que hai que sacrificar no noso país, que son os que traen as remesas polos cales este país está levantándose económicamente, pois mira, é un sacrificio, además que elas asumen, porque elas asumen iso. Eu creo que ese é crucial. Despois, ese aspecto, non, de isto que contou a Guardia Civil. E despois hai outra cousa que supoño que ti tamén, porque nos pasa a todos que cando empezamos a intervir, non, con mulleres en situación de prostitución, que foi a pregunta da que partín tamén para a miña tese, e por eso se explica tamén a prostitución. Como unha persoa que pasou por un periplo, a mellor víctima de trata, a mellor con secuestro, pero non falta ni siquiera recurrir a temas de extrema violencia. Algo incluso indesexado, que a persoa ni siquiera coñecía que iba a exercer a prostitución, pero ven aquí para atraen e as explotan sexualmente, como esa persoa continúa despois de pasar por ese periplo nunha situación de prostitución. Como é posible? Eso que a nos choca tanto, que sempre nos chocou, porque dicíamos, pois se agora xa non está baixo o yugo ou baixo a coacción dos tratantes, pero sin embargo permanece nun círculo que desgraciadamente que é o que explica, que por eso se fala de sistema prostitucional, que é o que explica que esa persoa vai asimilando desde a máis tierna infancia, porque eso non nos pasa a nós, desde a máis tierna infancia se lle está dicindo que ese é o futuro que a mellor lle espera, que ese é o único que vai ter, que eso vai ser a saída para a súa familia, que ese é o sacrificio que vai ter que facer, e a persoa o asimila. Entón, esa asimilación xa é previa a cando esa persoa de alguma maneira se introduce nese sistema, e é o que fai que a propia persoa interiorice de que é a única saída que ten, de que é para o que está, é para o que vale, é para o que... Imagínate, porque esas son frases que, verdade, que che veñen á cabeza continuamente cando se trata de justificar de que ao final, que é o que hai, que é a cuestión que está de fondo.
que na sociedade se admite que haxa un grupo de mulleres que estea a disposición sexual dos homes por privilexio, porque é un privilexio que teñen socialmente, porque non está legitimado baixo ninguna... baixo que? Porque os homes, ante os mesmos niveles de pobreza, non poñen o cu, verdade? Para sair da situación de pobreza, e por que non se dá iso? Non se dá porque o contexto non o permite. Solamente no caso de que sexan nenos, que entón aí igual sí. Efectivamente, porque se hai unha demanda que os... efectivamente, susto. Entón, que é o que fai? Por iso que hai que velo sempre... Claro, tamén é de formación profesional, que hai que velo desde a estructura social, é dicir, non é tanto o que decida unha persoa, porque claro, cada un ten a súa capacidade, efectivamente temos un margen de sempre de toma de decisións dentro dun marco de liberdade que é limitado, vale? E eu podo entender que unha persoa ante a pouca alternativa que poda, como podría telo feito eu, entón claro que é legítimo que unha persoa decida prostituirse, por supuestísimo, hai que respetalo. Pero eso non significa que non abandoemos a lectura estrutural de por que está aí a prostitución, a que responde, cales son os significados que entraña que exista, e iso ten que ver con un sistema que permite que hace ese contingente femenino en base a uns dereitos, supostos dereitos de privilexio que teñen os varóns neste caso na sociedade. Entón, todo se arma porque estamos falando que é unha institución. Claro. Non son mulleres que deciden unhas cuantas e deciden aí prostituirse, non. É unha institución donde en calquera parte do mundo calquer persoa se lle diría un taxista, mira, onde hai que... Non, é dicir, e hai lugares específicos que cumplen unha función e esa función é esa. O dereito dos homens a comprar mulleres é algo innegable. Está aí, o que non é, o que nós temos que cuestionar é a legitimidade dese dereito, pero certo que ese dereito existe, porque a prostitución existe ali onde vai, ali onde hai un par de homes, un par de mulleres, vai pasar. Aí donde, e de feito, e o diñeiro, de alguna maneira, o único que ven a reflectir nesta relación é precisamente é casi como simbólico, porque é casi xoga un papel simbólico. Porque o que estás mercantilizando aí é terte a miña disposición, ao meu placer. Entón, e iso o que vala, porque despois, bueno, cada un ten as súas estruturas, as súas márgenes tamén de negociación, non? Entón, claro que hai que conceptualizar ben. Por eso hai que ir sempre, hai que velo desde unha perspectiva feminista. Eso é fundamental. A perspectiva feminista, que quere decir? Porque moitas veces se dice, isto ten perspectiva de xénero, isto non se sabe moi ben que é o que fai que unha cousa teña perspectiva de xénero. Pois é a lectura da crítica mediante a cal se identifica as estruturas de desigualdade. Cando hai unha posición asimétrica, evidentemente, aí temos que entender cales son as relacións de poder e como se establecen esas relacións de poder, e a partir de aí entender como se justifican, porque na sociedade todo o que é cultural ten unha base de justificación, ten un sustrato, un trasfondo mediante o cal, mediante as prácticas sociales, mediante, para mí me gusta moito os refraneros, que neso, verdade, son como, sabes, está moi ben. A mí tamén. Claro, os refráns populares, é dicir, no saber, no sentir común, no saber popular, de alguna maneira se recolle todo eso, se concentra todo eso que ven a legitimar que as mulleres somos moeda de cambio, somos, é dicir, non somos suxeitos aínda de dereitos. Nesta sociedade van a acabar, eu dixo moitas veces en plan de chiste, pero non é chiste, pero aos amigos eu digo, van a acabar ter máis dereitos os animais, porque vamos, parece que, a ver, con todo que sí que teñen que telo, pero quero decir que estamos nunha situación que histórica, ademais, donde sufrimos unha gran reacción dos poderes, pois non sei que se chamalo, que sona un pouco así como, bueno, pero hai que dicirlo, sí. É o que decía Rosa Cobo con respecto á reacción patriarcal, non? Efectivamente, todos os poderes que están asentados, que son os que aínda siguen estando personificados en homes, evidentemente que podían, se lle podía presumir, vale, estamos ante unhas desigualdades, vamos a ceder parte do noso privilexio, non? Ou vamos a ceder os espacios, pero non é así. Non, aparecen novas ocupacións.
Aparecen novas ocupacións e agora, por un tema de malentendido, creo eu, da igualdade, se lles cede os espacios feministas aos homens. Sí. O cal eu xa digo eu, pero de verdade, isto que estaba discutido fai 20 anos, que xa se... Vale. Basicamente xa quedou definido o asunto da prostitución como institución, xa falamos do xénero, falamos da desigualdade. Gustaríame que explicaras os conceptos de continuum e de plusvalía sexual, porque non se escoitan moitas veces conceptos así profundos explicados por expertas. Normalmente se dan por feito que se entende o que son. E eu digo como persoa que mira vídeos e eso. E moitas veces parece que eu boto de menos que me expliquen que son as cousas realmente, porque especialmente o de plusvalía sexual me parece que pode explicar moitas cousas, que os homens como conxunto se benefician de que haya prostitución, nos danos un argumento para nós que non somos prostituídas estar en contra da prostitución, precisamente porque xenera eso, xenera ese extra de poder que os homens reciben como conxunto do feito de que haya un grupo entre nós que estea disponible para eles 24 horas por un precio simbólico. Exacto. Que o precio simbólico tamén é moi interesante, porque parece que isto se fala de cartas e non se fala de cartas, non se pode. E o diñeiro na prostitución de alguma maneira ven a servir como unha coartada. É a coartada, non? Que permite ao home manifestar ou pôr de manifesto esa legitimación do exercicio dese poder e desa desigualdade para que ti te forces a negociar. Distinción de mulleres, evidentemente, porque eu creo que precisamente a plusvalía tamén ven a facer esa distinción, facer unha distinción social onde están as boas mulleres que realiza, non, o machismo. Están as boas mulleres que son as irmáns, as nais, as miñas parellas, e despois están as prostitutas, non? Que aí vale todo porque se amplifican ou personalízase, identifícase como a mala muller, a perversa, a que minte, manipula, a que exprime os homens por cartas. Exactamente, porque ahora hai un proceso de victimización do puteiro, sí. É dicir, o putañeiro está ahora, pobres que somos homens, se victimiza dicindo, mira vos, é dicir, fíjate que perversidade, sodes vos quen ten o poder, porque mira, me estades saqueando os meus cartos, porque como eu son unha persoa débil, que claro, como pues teño esta necesidade, esta pulsión sexual, que debe ser que as mulleres non temos necesidades sexuales, somos todos seres sexuados, todos, e todos temos as nosas necesidades sexuales, evidentemente, pero a miña necesidade sexual nunca vai en confrontar cos dereitos da outra persoa, cos dereitos sexuais e cos dereitos á liberdade sexual da outra persoa, e a liberdade sexual ten que ver co exercicio da vontade e do desexo. Entón, se ti non podes, en temas de violencia sexual se pregunta moito, e de feito está ahora moito en boga un concepto que me gustame, a verdade, que é o da autonomía, a túa autonomía corporal sexual, é dicir, o exercicio da túa autonomía ten que pivotar en torno a determinados parámetros, e un deles é que se lle pregunta moitas fora do ámbito da prostitución, porque aquí a prostitución non se pode tampouco aillar da estructura social. Como entendemos, falámoslo ao principio, como entendemos o placer sexual, os homes e as mulleres? Como vivimos o sexo, os homes e as mulleres? En parella, que agora unha das cousas tampouco se investiga moito, e a mí me parece moi interesante, é a violencia sexual nas parellas sentimentais. É dicir, tes as mulleres según en que partes do mundo poden dicir non. E se poden o din. Porque exactamente. Eu penso que se se destapar esa caixa nos encontraríamos con que todas somos violadas. Todas en algún momento. Exactamente. Eu creo que esa sae en moitas conversas ao final. Exactamente. Cando adquires a conciencia de que eu resulta que algo, un malestar psíquico que che ven moitas veces na cabeza, que todas nos podimos ver en situacións donde, e xa sei que é moi forte dicilo, pero é así, nos deixamos facer. Sí. E nese deixarse facer ante a complacencia, por complacer ao teu compañeiro, dependendo dos límites que sobrepases nesas situacións, pode generar un dano que ti non calibras no momento que o que está pasando, e ese dano
na vida, despois, no discurrir da vida, cando pasas a ter outras etapas, cando volveche. E nesa volta atrás, donde te das conta de que seguramente foches agredida sexualmente en algunha parte da túa vida, eso tamén lle pasa ás mulleres en situación de prostitución. O gran drama nesta sociedade é que non se investigou nin se toma en serio o dano que se nera a prostitución nas mulleres. Nunca, é máis, incluso se jacta como dicindo, claro que as mulleres temos unha gran capacidade e poder sexual, porque xa lle gustaría aos homens ter o noso clítoris e poder ter orgasmos simultáneos unha e outra vez, madre mía, non sei que farían, creo que se volverían locos. Dame só pensalo. Claro, se volverían locos. E que o noso clítoris teña moitísima máis sensibilidade que o glande do pene dos homens. Entón, claro, temos un gran potencial para vivir a nosa sexualidade dunha maneira moi placentera. Sin embargo, vas ás enquisas dos hábitos sexuales, insatisfacción femenina, e parece que somos nós unhas frígidas, unhas non sei, cando ao mellor é que non follas ben, chaval. Non sei, é dicir, ao mellor é que o sexo está mal planteado, ao mellor é que, por que temos que desviar sempre, culpabilizarnos? Porque ao final de todo iso, nos volvemos sobre nós mismas. Bueno, un ejercicio de violencia tamén. Porque todo acaba sendo sobre nós mesmos. É que sería moi interesante ver como son esas estatísticas de insatisfacción sexual femenina nas parellas de lesbianas, porque estou por apuntar que sería de 0 a 0,001. Porque claro, onde se dá esa insatisfacción? Se dá nas relacións heterosexuais precisamente pola falta de empatía dos homes, o cal nos trae de volta os axentes da prostitución. Exacto. Os putañeiros e as mulleres prostituídas, porque prostitución se asimila con putas, así, e entón no imaginario colectivo a prostitución son elas e a prostitución non son elas, a prostitución son eles. Exacto. Eles, que son os que sinten que teñen o dereito de pasar por riba da falta de desexo das mulleres. Contanos, os putañeiros, quenes son? Si, pois calquera, eu incluso diría, porque eu tive unha etapa no que quixen a identificar, pois da mesma maneira que se establece unha distinción social entre as mulleres que son prostitutas e as que non, pasará o mesmo cos homes. Habrá algunha distinción, habrá algún elemento característica variable que identifica ao home que vai de putas daquel que non vai de putas? Que realmente foi o primeiro que empecé a investigar, e que me atopei? Me atopei que non hai unha variable definitoria. Por qué? Porque comparten unha mesma matriz cultural, o machismo, e ao mellor o que non vai, e é terrible isto, pero é certo, ao mellor o que non vai a pagar por sexo realmente é tan importante, porque é uno convivente moitas veces, porque que xa sei que non, que o exercicio de acción establece unha distinción tamén, é dicir, a ver, de grado exclusivamente. De grado, exactamente, un grado máis, pero claro, se comparte na medida, pois mira, é que, por exemplo, nesta pandemia, a mí me resultou moi significativo os grupos de WhatsApp de homes non mixtos, me refiro aos de os homes, é dicir, é que resulta moi significativo a maneira que teñen de aínda de mofarse, de utilizar os chistes cando se encontran en entornos que saben que non van a ser, que non sei por que supoñen que non van a ser entre homes, que ese é o problema, porque os homes non están, o problema é que o feminismo non chegou aínda, non chegou aos homes para que convirtan os seus espacios en feministas, e un deles sería ese. Que me consta que hai homes en grupos que pasa, se expulsan, non? Pero hai homes, pero está ben expulsado aí. Cando se comparte espacios onde crees que vas a ter connivencia nas túas, pois se din moitísimas burradas, e a xente se ríe, se sigue rindo. Sábese que agora, en determinados contextos, un home non pode dicir según que tipo de cousas diante dunha muller non vai a ser, porque a mellor hai feministas encubertas destas que son medias locas, non? E tal. E entonces, se calan. Pero en ambientes masculinizados, que é onde tamén fixemos investigacións, donde hai un gran aumento do consumo de prostitución precisamente nos espacios donde, por exemplo, laborais, donde masculinizados, no fútbol, por exemplo, que non se di, parece como que non se quere falar, en determinados sectores industriais, porque non é casual que os polígonos estén nos polígonos industriais, non é casual, é dicir, eso non é casual. Dirías
que hai unha relación entón entre a prostitución e a construción da masculinidade tal como é na nosa sociedade, inda que os homes, non todos os homes consumen explotación sexual, pero inda que non a consuman, todos eles construen o que é a masculinidade, o que se entende como masculino, falar desas cousas, exactamente, permitir esas cousas. Afortunadamente sí que estamos nunha sociedade que culturalmente coexisten diferentes modelos de masculinidade, vale? Afortunadamente. Ainda que eu son bastante, vamos a dicirlo, prudente a hora de falar das novas masculinidades, porque a mí me parece unha disidencia. É dicir, que non sei hasta que punto xoga algo neste partido, sinceramente. Siga habendo unha masculinidade moi conservadora, moi machista, hexemónica na nosa sociedade. E iso pasa, un dos elementos que identifica ese ejercicio da masculinidade é o sometimento das mulleres. Desgraciadamente é así, foi non históricamente e sigue sendo así. E iso pódese traducir despois cotidianamente en moitas situacións que vemos. En moitas situacións que incluso vemos de amigas, de parellas, de cando vamos comer ou cando vamos a calquer sitio, a calquer espacio donde directamente o componente ser muller xoga un papel, es decir, non vas ter o mismo trato. Entonces, ese trato diferencial sigue marcando na nosa sociedade, desgraciadamente, unha maneira de ser home. E esa maneira de ser home síguese identificando e creando a súa identidade en base ao que comparte con outros homes, non en base á relación que ten cas mulleres. A masculinidade e as formas de construir esa masculinidade entón reflítense tamén na forma de construirse o home prostituinte. No teu esquema, no esquema que pos na túa tese da flor das masculinidades prostitutivas, é moi interesante ver como eses mesmos patróns de homes prostituidores son os mesmos patrón de homes en xeral. Home amigo, home violento. Podes falarnos un pouco do esquema da flor das masculinidades prostitutivas? Claro, é dicir, traslada o que se pretende aí é non falar, porque eso sí que é importante, porque, bueno, nós os sociólogos non estamos tan interesados en identificar perfiles, é dicir, como grupos, bueno, non é que esteamos máis interesados, é que non nos poñemos a identificar, a facer as distincións, a ver que grupo, ou cales destes homes son os que, este grupo de homes que teñen estas características son os que ejercen este tipo de conductas, non. O que nos interesaba é poder establecer os niveis, é dicir, os perfiles narrativos, é dicir, de que maneira, por que é importante, porque nunha mesma persoa poden coexistir, como tamén coexisten na nosa sociedade, diferentes perfiles. E iso que ten que ver? Ten que ver ca maneira que temos de desplegar a nosa conducta, que é adaptativa, en función do contexto no que nos atopamos. Por eso hai homes igualitarios sindicalistas, reivindicativos, que comparten con nós as manifestacións, e despois consumen prostitución e ao mellor son maltratadores. Maltratadores ca súa parella. Por que se produce eso? Non é que a persoa sea unha esquizofrénica ou que este mal da cabeza, non. O que pasa é que nós en cada situación que vivimos na nosa vida desplegamos unha serie de conductas que se adaptan ao contexto e como o contexto é propiciatorio. Non é só que sea propiciatorio, é que é legitimador desas conductas. Un home que paga por sexo non está sancionado socialmente de ninguna maneira. É dicir, non se ve como un elemento, bueno, según en que contextos, tamén é certo, pero vos aseguro que, e eu cando teño feito grupos de discusión, pois mira, fixen porque eu decía, bueno, a ver como organizo, porque podía organizar, así como non hai excesivas dificultades, aínda que, bueno, dependendo quen sea, porque eu que fixen entrevistas a militares de alto rango ou a policías que son consumidores de prostitución, quérense salvaguardar moito de que que a súa identidade está totalmente salvaguardada, precisamente, o que non vai sair a luz, que non trascenda, e se coidan moito, é dicir, non é tan fácil conseguir según que tipo de entrevista, según a posición que ten a persoa, ou, non vou dicir rectores, pero si persoas de grandes cargos de universidades, é dicir, que disto, como unha persoa
que se supón que, bueno, que o mellor podría ter unha lectura, non, do papel que xoga xa, pero eso non quere dicir que non faga uso dos seus privilexios. Isto debería ser un pouco o de es moi buen tío, pero es que con las tías es un cabrón. Es moi buen tío en un punto. E despois noutros puntos da súa vida pois é capaz ou se sinte legitimado para desplegar violencia a gran nivel. Pois sí, pasamos a falar das mulleres. Vale. Como chega unha muller á prostitución? Bueno, eso realmente creo que xa na primeira, non, no que faláramos ao principio de como chega. Eu penso que hai toda unha construcción sociocultural que fai posible que unha muller vexa como algo admisible o exercicio da prostitución. E iso pasa moito máis en Brasil, por exemplo, en zonas empobrecidas, que podría pasar aquí, evidentemente, pero aquí tamén pasa. E pasou, porque esa é outra cousa que se nos esquece moito. Que hai moitísimas mulleres, e incluso que compartiron escola con nós, que ante unha situación e que nós nos podemos plantear na nosa vida tamén, porque que é o mensaxe social que temos? Que se algo nos falla na nosa vida, sempre nos vai quedar iso, como se fora algo do que tú imaginas, decir, é unha... que pode chegar a ser heroico en determinadas circunstancias. Por mis hijos, efectivamente, é dicir, sí, é un sacrificio asumido, é dicir, como se fora algo que, pois incluso din moitos homes, como se fora, bueno, algúns incluso din que me dera, eu se fora muller, ¿no? Pero teñen a posibilidade, poden intentar facelo e mirar que tal é. Exactamente, eso é un, vamos, a mí me parece moi perverso porque é precisamente frivolizar sobre sin ningún tipo de, vamos, de empatía, porque aquí, por eso falamos de que é o que fai que non se empatice. Tamén eso se entrena, eso tamén é cultural, non empatizamos que as mulleres que exercen a prostitución. Eu creo que é crucial, de feito non síguese sin ver como unha víctima de violencia de xénero. Seguimos discutindo se a prostitución é ou non violencia de xénero, eso ten que ver con quen é. Pero se é a forma máis evidente de violencia de xénero que existe. Bueno, máis evidente pode ser que te crucen a cara, pero cando tes que recibir 15 homes ao día, eu non miro que expresión máis grande de desigualdade sexual pode haber que esa, de alguén que se mira obligada a cambio de precio ou non, ou por coacción, pero de todas formas igual habería que diferenciar tamén como se chega a prostitución nun contexto de pobreza e violencia e como se chega a prostitución nun contexto de non tanta pobreza e violencia, porque que está pasando hoxe en día? Por que as nenas están empezando a considerar que a prostitución é unha salida como outra, unha máis fácil que outra? Como chegamos a ese contexto en sociedades que presumen de igualitarias como as nosas? Eu creo que eso se chega cunha distorsión moi forte precisamente da realidade do que acabamos de todo isto de falar, que se minimiza, non se fala de determinadas cuestións que están dentro do fenómeno da prostitución, se invisibiliza, non se quere falar, e despois está un componente que tamén bueno, que ten que ver con outra cousa que me dixeras de falar e que ten que ver que a prostitución está insertada nun sistema tamén económico. Un sistema económico como é o actual, que é un neocapitalismo voraz, donde a prostitución deixou de ser algo totalmente residual. Agora é un gran aparato, é unha gran... se fala de industria, é dicir, a industria ten tentáculos e ten un gran componente organizativo, é dicir, non é para suministrar os grandes clubs que hai nas fronteiras de España, para suministrar 100, 200, hasta 300 mulleres que hai de capacidade nesos grandes hoteles. Eso se ten que ter unha organización, non se fai de calquera maneira. Non é poñer un anuncio e a ver a quen cae, e aparecen ali 300. Non, eso está organizado. E nesa organización hai xa un marketing tamén. Hai un marketing establecido, hai empresas, bueno, as empresas moitas veces conniventes incluso de información, dos medios de comunicación que tamén son conniventes, son difusoras e divulgadoras de determinadas cuestións que están inmersas no fenómeno da prostitución que non trascenden e que solamente se visibiliza pois o que convén que retroalimente, que poda posibilitar a retroalimentación dese sistema. Entón, bueno,
Claro, ahora mismo estamos falando de que hai moitísimos discursos legitimadores de algo que convén. Totalmente, e que poderíamos empezar por falar do discurso legitimador da prostitución nas bonecas hipersexualizadas ata as revistas infanto-xuvenís pasando polas revistas para mulleres que mostran unha imaxe completamente sexualizada e mercantilizada do noso corpo. Consigue lo que quieres con tu cuerpo, esa é a idea, e de eso a cambio por cartos, pois non hai nada. Entón podemos dicir que nos últimos tempos, dende hai 25 anos aproximadamente, estamos observando o paso da prostitución de corte antigo, o paso da industria sexual, e isto ben sustentado tamén nun contexto global de pobreza, descapitalización das clases medias e baixas ao largo do mundo, e os procesos migratorios teñen muitísima importancia nisto. Concretamente no caso de España e Galicia, que mulleres veñen a prostituirse a Galicia e a España en xeral según nacionalidades, por nacionalidades, porque por idade xa nos podemos supoñer que a maior parte son novas, inda que non serán todas tampouco. Contanos. Agora coas crises económicos sí que houve un cambio de perfil, eso é certo. Hai unha volta de mulleres que ao mellor, pois mira, teñen outra idade máis avanzada, precisamente fruto de que, bueno, que a situación de prostitución se vive como algo moi temporal, algo que é para poder solventar unha situación de necesidade, de supervivencia, e que en canto se pode se deixa. Que pasa? Que cando se volve outra vez ese contexto de necesidade, de supervivencia, e se fai necesario voltar, se volta. E iso sí pasou nas crisis económicas e nesta tamén. Sí que é certo que claro, non é casual as nacionalidades, porque os procesos migratorios tamén están, e o tráfico de persoas tamén está ligado ás facilidades e ás distintas, imagínate, se pode entrar con visado, de cantas veces se pode, de canto tempo se pode estar sin ter ningún tipo de permiso, de estancia regular, pasar despois a irregular, de que maneira se establecen as políticas migratorias ten unha influencia nesos fluxos. Esos fluxos, como están organizados, efectivamente as persoas que o organizan van ás nacionalidades que son pois máis fáciles de poder entrar e desenvolverse nos contextos de acollida ou de recepción da explotación. E aquí, históricamente, en Galicia, sempre houve e siga habendo, aínda que hai cambios, pero pois Brasil, é dicir, República Dominicana, despois sempre máis achegado a España, Rumanía, ti se vas ás estadísticas do Ministerio do Interior, onde se fai, aínda que non se ten moito éxito de cara ás identificacións de vítimas de trata, non porque non existan, senón porque resulta moi difícil identificar unha vítima de trata nese continuo que falamos de explotación e prostitución, porque non hai unha autoconciencia de ser vítima. Non habendo unha autoconciencia de ser vítima, a ver quen é a guapa que, non? Que di nada, é dicir, entonces é moi difícil entrar nesa, romper ese melón, non? É moi difícil. Entón as forzas e corpos de seguridade, ainda que efectivamente intentan facer un traballo moi digno cas súas inspeccións policiais nos espacios e nos contextos de prostitución, e con iso algo tamén se detecta, porque se detectan casos os máis extremos, por exemplo, pero todos os demais quedan invisibilizados. E aí o que nos están dicindo as cifras é que esas nacionalidades teñen que ver con as facilidades de entrada e saída e de permanencia das mulleres aquí en España e en Galicia. E Galicia ten esa especificidade, non? De, por contexto cultural tamén e relacións tamén, non? Seguro que se me olvida algo, porque, vamos, éramos casi 50 traballadoras, es decir, en todos los servicios. En todos los servicios, es decir, estamos falando de unha entidade con moita implementación, con moitos programas sociais, e todo dende un espírito claramente reivindicativo feminista, es decir, a intervención non, é dicir, evidentemente era un fin, pero
Pero vamos, era a finalidade non era, non sei, Non era solamente no, quedarse é dicir, no daba festival. igual, porque, bueno, ten pasado que é o que sabe pasar moitas veces despois cando hai non había unha perspectiva asistencialista, non sei se me, é dicir, nin tiña nin albergaba si peligraba o asistencialismo ca crítica divulgativa que, pois, pues, está, que peligrara, eso tense moi claro. Que non pode dicir hoxe? Ninguén. Quen pode dicir hoxe que non estés comprometida cas subvencións para poder ser crítica na divulgación e na denuncia social? Que non pode dicir? Non sei. Non sei. Por eso, claro, hai moitas cousas que temos que, a verdad, que teríamos que darle unha volta, que ¿no? de repente estuve acordando, por exemplo, dos premios Alecrín a Lacrán. Que acabo de ter como, non sei como explicarlo, porque está me vindo a cabeza que hoxe en día, si fixeras ese tipo, claro que si fixeras ese tipo de premios, non, o premio Alecrín dabase a unha persoa pois que pola súa loita, trayectoria, desenvolvese, non, traballo a favor de todo isto, e o Alacrán, pois, o contrario. Estou pensando que hoxe en día casi está a cuestión como ao revés. Sí. Non? Sí. Oxe, como destaques ou teñas un traballo de denuncia ou te queras posicionar nunha situación, nunha posición que non é a norma ou o que tal, entón é o premio ladrillo que nos cae arriba, non? Sí. Algo así. E seguramente iso tamén polo feito de que estamos asistindo a unha campaña global en favor da regularización da prostitución. E entón as túas posturas, regulacionismo e abolicionismo, non se ven defendidas de igual, ca mesma forza económica, sí, cos mesmos cartos, co mesmo marketing, basicamente. Hai moitísimos intereses, moitísimos. Mira, e incluso a mellor nin siquiera directos, é dicir, imaginadevos algo que aínda que quedou diluído ca pandemia e tal, que era algo que ao parecer, porque é unha directiva europea que, bueno, España non transpón, de feito tardou a lei de trata tipificada como delito de trata, tardou a España a base de sanción 10 anos en transpoñela, esa directiva, fijadevos. Hai máis, ni siquiera dentro da directiva hai un elemento que é disuadir a demanda. E neso, ni siquiera os medios de comunicación están comprometidos. Os periódicos siguen dándolle voltas, bueno, algúns non, que se posicionaron e non admiten anuncios de prostitución. Pero moitos deles, claro, que estamos falando de que mantéñense gracias a esos anuncios. Que é moi forte decirlo, porque estamos falando de millóns de euros anuais, pero que é así. É dicir, é tal a cantidade de dinero que move a prostitución a todos os niveles e ten tantas ramificacións, está tan organizado que antes podía ser unha cousa así como un pelotazo, non? Pelotazos de tentáculos, non? De todo, un pelotazo. Ahora non. Ahora, como se viu que había, porque dixeron, pero isto como decía, isto é unha mina, como decían os prosenetas, claro, que isto chamaban de minas as mulleres, minas, imaginadevos, minas na que extraer diñeiro. Sí. Entón, claro, como isto, claro, conseguiron, están organizados e claro que hai un lobby de prosenetas, e claro que esa organización, e, bueno, eso está constatado. Hai un libro no que participou no seu día Alecrín tamén, que é de Joan Cantarero, que é Os amos da prostitución, que está moi ben, porque el foi, Joan Cantarero foi representante da prensa de Anela, foi o jefe de prensa de Anela, e despois, e claro, vendo o que pasou aí, levou as almas á cabeza e decidiu sair, e foi moi valiente facendo ese libro, porque nese libro, efectivamente, do que fala é de como as organizacións de prosenetas establecían as redes clientelares cos policías, cos jueces, cos alcaldes, porque están os alcaldes, está todo o sistema político, o sistema judicial, o sistema policial, o sistema social, todo. É dicir, non é casual que un proseneta moi conocido en Ourense, vamos deixalo aí sin decir, porque creo que todo o mundo conoce, tamén financiaba o club de fútbol da zona, é dicir, hai maneiras, e todos os prosenetas, é dicir, a maneira que teñen de blanquear o diñeiro, efectivamente, eso conleva moitas veces un blanqueo a todos os niveles, blanqueo moral tamén, porque se lle legitima, e ao final acaba sendo como un empresario da zona,
que, bueno, que quere prosperar e, home, pues mira, é un Está dando traballo. me dicía un alcalde, home, pero é que gracias, Claro. que mira, gracias a él facemos unha piscina municipal. Claro. Que bien. É dicir, a costa do sofrimento e da, porque as mulleres, pues non é, de momento, pues é su plusvalía. Para min, efectivamente, para min foi unha sorpresa enterarme da existencia de algo como Anela. Foi lendo a túa tese que eu aprendín que existía semellante cousa. Tamén me chamou a atención e o puxen en paralelo co feito de que a prostitución se entende como a prostituta e o asociacionismo se entende como sindicatos de prostitutas, cando realmente o que representan son os intereses do que sería a súa propia patronal. Menudo sindicato tan guai, me recorda algúns que, por certo, nesta cidade tamén temos algúns deses, pero bueno, chamoume a atención que máis ou menos todos teñamos escoitado, sin ter especial formación no asunto, de sindicatos de prostitutas, prácticamente ninguén teña escoitado falar de asociacións de donos de clubes de alterne. Eu penso que isto habería que falalo. Que é Anela? Bueno, tamén hai que falar de como Anela é unha asociación, a Asociación Nacional de Empresarios de locales de alterne, aí está. Entonces, bueno, Anela tuvo un intento, e eso tamén o conta Joan Cantarero, de formar, aparte deles están moi organizados e están, vamos, e de feito... Sin embargo, por internet non encontras nada deles. Bueno, porque ahora están, de alguna maneira, se desvían ou se diluyen dentro de outros, porque o presidente da Anela tamén era presidente de outra organización política racista, España 2000, é dicir, non é casual, están todos, entonces, bueno, teñen outros intereses tamén políticos e viron que ao mellor subterfugiamente lles merecía máis a pena bueno, transfigurarse, ¿no? Noutro tipo, diluirse noutro tipo de organizacións para poder seguir exercendo a influencia que poden seguir exercendo. A Anela tivo claramente un papel determinante na proliferación dos clubs de alterne en España. De feito, non é casual que algún dono teña estratégicamente varios clubs, e de que maneira os teñen e os organizan. Tiñan placas de distinción para poder dar calidade a Anela. A calidade a Anela era en relación evidentemente ás mulleres que se hacían nos seus locales. Tiveron un intento, e aparte confesado pola propia persoa que, bueno, pues se viu inmersa nesa situación, donde coaccionaron a unha das mulleres para que fora a presidenta dunha asociación, Alma, de supostas traballadoras do sexo. É dicir, que hai moitos, este lobby proxeneta ten moitas maneiras de poder seguir exercendo esa influencia. Unha delas é iso, e moitas, non nego que pode haber algún tipo de sindicato que efectivamente entenda que deba defender ou entenda que a prostitución deba ser considerada un traballo. Pode habelos, vale? Pero hai moitos outros, e se constatou que houve moitos outros que foron simulacións, é dicir, ni siquiera eran persoas que exercían a prostitución, eran proxenetas ou explotadoras sexuais, vale? Que moitas veces son víctimas, eu de feito falo do círculo victimal da violencia a través dunha explicación, dunha categoría, porque iso tamén o vi ao largo dos anos, porque despois, ainda que Alecrín terminou no 2008, realmente seguimos vencelladas co tema da prostitución e da trata a través da rede galega contra a trata sexual, que aglutina a 10 ONGs que traballan agora de acreditada experiencia en Galicia nestes temas. E aí, de alguna maneira, se siguen constatando a través dos anos, porque claro, xa son moitos anos neste tema, entonces te das conta de que tamén as vítimas sufren tamén un proceso. Nese proceso, moitas que foron inicialmente vítimas se volven victimarias de outras mulleres para poder fuxir do proceso de victimización, porque pasaron por tal indefensión, generaronlles tal dano nas súas vidas, que antes de pasar a seguir ou de seguir sendo vítimas prefieren ser victimarias. Pero é como para fuxir desa situación. Que por outro lado non é algo nin exclusivo da prostitución. Pasa en todos os contextos de violencia. En todos, efectivamente. En todos, en este tamén. Entonces, moitas desas mulleres
que agora son mamis ou explotadoras sexuais ou incluso as captadoras de trata, as captadoras de trata nos países de orixe foron moitas veces víctimas de trata mesmo ou de explotación sexual. E por eso que esta violencia de alguma maneira de verdade que xenera moitísimo sofrimento, moitísimo dano, porque e é moi complexo, non é tan sencillo como creo que as mulleres ante estas situacións tratan de sobrevivir e cando pero pasa en todos os demais contextos. Sin embargo, no contexto da violencia e no ámbito da parella, as mulleres polo menos teñen empatía social, a xente síntese de alguma maneira hai unha certa hai unha consideración e realmente as vítimas se sinten apoyadas socialmente. Hai un rechazo, un repudio de sanción social cara ao agresor e as vítimas hai un certo cuidado. Sin embargo, que as mulleres en situación de prostitución non. Penso que iso pode estar en relación polo feito de que a violencia en parella se sigue sentindo, inda que se sabe que é un problema social, se entende que é un problema social privado. E en cambio a prostitución é un problema social público. A mí chamame moita atención, eu paso todos os días por diante dun burdel no autobús que me levo ao traballo e me chama moita atención a diferencia de actitude entre homens e mulleres cando pasamos no autobús, simplemente pasar por diante do burdel, os homens miran para dentro e as mulleres miramos por chan. E iso por algo. Isto se pon en relación co control social do que falábamos. As mulleres que non caemos na prostitución, que non nos fan caer na prostitución, ou que non o consiguen, nos guardamos moito de que nos vinculen con ese contexto, porque inda que non teñamos igual experiencia directa como a vos en contacto con personas prostituídas, sí sabemos o que pode conlevar, sí sabemos o que significa que te sinalen como puta na nosa sociedade, porque a ver a quen nunca, e unha vez máis iso vai no control social. Que secuelas observachedes vos nas mulleres cas que tivechedes contacto no vosso traballo en Alecrín e Silvia no teu traballo posterior e anterior? Que secuelas nas mulleres? Enfermidades, traumas? Falamos antes da drogadicción, tanto na túa tese, Silvia, falas tanto da drogadicción anterior como motivante de entrar na prostitución, como despois o contrario, como drogadicción como método para que non acabe con elas mentalmente o asunto, para poder disociarse. Hai que a prostitución destrúe, destrúe a persoa, é como unha violencia efectivamente non é exercida pola túa parella porque o agresor é múltiple, entonces e aparte non conta con ningún tipo de apoio, entonces xa hai estudos a nivel internacional, ademais Melissa Harley leva moitos anos estudando, aparte con mostras moi poderosas, donde equipara que as mulleres en situación de prostitución xa non mete ni siquiera trata e explotación sexual, en situación de prostitución desenvolven cuadros de estrés postraumático similares aos combatentes dunha guerra, aos excombatentes dunha guerra. Eso quere decir que non estamos poñendo foco onde estamos poñendo, é dicir, non se está valorando o dano que unha persoa sufre cando está en ese tipo de contexto. E sobre todo porque a sociedade ni nos está recoñecendo e por eso se inquista esa victimización, non se está reparando porque non recoñecelo non se repara e evidentemente é unha deuda que vamos a ter histórica, non? Que as mulleres que viviron e viven esa situación, e o que temos que facer é, penso, da nosa modesta posición é precisamente o que acabas de decir, por iso que eu sí entendo iso de moitas veces incluso autoidentificarte, non? Como unha maneira de reivindicar que iso non pasa por reivindicar a prostitución. Eu creo na reivindicación e no empoderamento da muller en situación de prostitución, pero iso non ten por que conlevar que recoñecer que existe poder na prostitución e que a prostitución de por sí non é o que é unha forma extrema de violencia social e estrutural contra as mulleres, e é que temos que empezar realmente a sentir empatía ca muller que faz a prostitución. A muller que faz a prostitución son as nosas irmás, son as nosas compañeiras, son as nosas amigas, son as nosas, é dicir, temos que empezar a establecer esa igualdade entre as mulleres, temos que romper con esa distinción, temos que non darlle cábalas. Que hoxe en día
A min ainda me pasou outro día nunha conversa e alguén que se posicionaba como feminista faloume delas como se non fósemos todas. Un modelo realmente, e tamén hai que dicilo, porque eso moitas veces se ten a concepción de que o modelo abolicionista realmente é históricamente o innovador. O regulacionista sempre estuvo aí, existía dende sempre. Sempre existiu o modelo regulacionista. Ese é, digamos que é o conto máis vello e que se reproduciu históricamente desde a época da griega. É dicir, eso xa estaba aí. O que realmente é novedoso é poñerlle límite, como foi no seu día os abusos sexuais. Como as mulleres estábamos, a ver, podíamos decidir sobre a nosa, estábamos a disposición de todo, incluso da familia, porque era o incesto, pues mira, pues incluso non era, vamos. Entonces, cando se empezou a poñer límites, foi cando naceu esa concepción, e eso é o novedoso históricamente, o abolicionismo. E Suecia representa dentro dos estados europeos pues o que abanderou, o que está abanderando esa concepción de entender a prostitución como violencia contra as mulleres e as mulleres en situación de prostitución como víctimas. E a partir de aí articular unha resposta institucional tamén de apoio, de sanción, incluso penal, que tuvo moitas dificultades Suecia para poder aplicar a sanción penal aos clientes, aos puteros e aos putañeiros e as persoas que consumían sexo, porque había unha connivencia, as policías tamén se sentían como dicindo, esta muchacha vai chegar a casa, madre mía o que se vai a montar, non? É dicir, porque esa é outra, é dicir, a prostitución é a maneira tamén de que non se besan, é unha gran impunidade, e ese oscurantismo é para amparar a impunidade. Entón, cando a conducta masculina se besa realmente sancionada, ben penalmente, pero eu diría de empezar socialmente, porque a min a través da norma a través da norma, se a norma é papel mollado, malamente. Entón, hai que empezar, pero bueno, tamén é certo que a norma tamén é pedagóxica, co cal, bueno, a ver, habría que valoralo, Falemos da capacidade, porque xa que vemos que as institucións moitas veces non están involucradas máis que a nivel dun compromiso que non leva nada. Por exemplo, podemos ter gobernos que se declaran abolicionistas e en anos de xestión política non dar absolutamente ningún paso nesa dirección, senón ao contrario, dentro das súas propias filas ou cofilas, permitir discursos regulacionistas. Falemos das institucións menores, dos concellos, falemos que poden facer as ordenanzas municipais, cal é a experiencia en distintos concellos españois ao respecto. Os concellos poden facer moito. Sin ir máis longe, pois non dar as licencias de actividade, precisamente aos clubs alternos, xa empezando por aí, imagínate. E as que as dan, comprobar que as den, porque, a ver, a maior parte dos clubs de alterne non están dados de alta na licencia, porque non hai actividade, non está regulada. Entonces, a ver, que se dan de alta? Pues de discotecas, de bares, de non sei que, patatín, de hoteles, que é o máximo, hoteles, a ver, libro de registro. A ver, porque se supone que, non, é dicir, hai moitas maneiras, existen maneiras, xa hai, co reglamento que temos, xa podría haber maneiras para poder desmantelar a explotación sexual neste país. A cuestión é que non hai vontade. Esa é a verdadeira cuestión clave, que non hai a vontade de querer facelo, porque co Código Penal da man xa se podría facer todo iso. Que pasa? Pero quen lle bota o cascabel ao gato aquí? Porque claro, aquí pues todo o mundo se é connivente con esa situación, porque é unha cuestión menor. Bueno, como pasa que as cuestións todas de mulleres feministas nos partidos políticos, non, bueno, xa irá para a seguinte legislatura, esta para despois. Primeiro isto, non, é que mira, é que está tan mal esta situación, para que vamos a ver? É dicir, sempre é para máis tarde, sempre é unha cuestión menor, secundaria, o que decía este Guardia Civil, hasta que nos chegue a nós, hasta que realmente sintamos que isto nos implica, nos identifica, hasta que realmente sentamos empatía en que este é un asunto político tamén. Este é un asunto político e ao mellor tamén nós como cidadáns votemos pois a quen se posicione e quen non se posicione pois no que non reciba noso apoio. Entón aí, cando realmente teña consecuencias, é cando se vai a poder facer cambios e transformación social. Mentras o sistema é profundamente corrupto, porque vamos, é así,
Entonces todo o mundo é connivente con quen ten diñeiro, e como esta xente ten moito diñeiro, pois está. É que falamos de moitísimos cartos. Son tantos, Silvia, que che vou a confesar que eu non sei ler estas cifras. Se me podes ler estas cifras, cales son os beneficios que España ten e a comparación con outros estados, tanto da Unión Europea como de fora da Unión Europea? Bueno, sabedes que hai unha, eu non me acordo agora como se chama a agrupación, unha agrupación de inspectores da Hacienda que fai pouco fai un par de anos ou así, recomendou que, bueno, e de feito se fixo, que o meteron na, porque claro, a repercusión no PIB é tremendo, é dicir, que claro, e iso que está soterrado, e iso que é economía subversida, é dicir, que é todo estimacións. Imaginadevos, non podes facer un balance de lo que sería real. Un balance real. Está facendo estimacións en base a determinados parámetros donde sitúan a miles de millóns de euros. É dicir, que estamos falando de que sí que este organismo a nivel europeo sí que o fixo a nivel internacional, que, por certo, tuve que pagar por o informe. Joder, estoy siendo madre mía, pero bueno, dixo, bueno, si con eso conocemos un pouco el panorama, pues mira, pero, e en base a uns parámetros que, aparte que estaba moi ben, porque explicaron como chegaron a esas cifras, pero as cifras son, efectivamente, son de tan abultadas que como non se van a organizar? Como é un mercado, calquera persoa que, pues claro, se está confeccionando como un mercado de corpos, donde efectivamente, como decía, como me ten dito algún proseneta, non? Bueno, e tratante, que me decía que, claro, que estamos falando de un tipo de mercancía que podes reutilizar constantemente e cando xa non me vale, sempre vou ter un reposto. Entón, o nivel de rentabilidade destes obxetos, que chaman como se foran obxetos as mulleres, o intercambio das súas minas, claro, é todo ganancia. A droga non ten tanta, a droga, as armas, igual, é dicir, por algo se está convertindo xa no primeiro negocio a nivel global. Na túa tese podemos ler estes datos, se estiman que 13.828.700 mulleres se encontran en situación de prostitución no mundo, pero isto tirando pola baixa, imaginamos. Dos beneficios anuais de explotación forzada, podemos... Sí, falo de prostitución forzada porque é como así o denomina a OIT, porque a Organización Internacional do Traballo fai unha distinción entre prostitución forzada, que bueno, que me gustaría saber como se identifica iso, porque bueno, que nestos temas a verdade é que sí que é verdade que moitos dos datos hai que collelos tamén con moitas pinzas, porque son estimacións basadas, moi a baixa, e basadas tamén en criterios moitas veces tersiversados, porque efectivamente, se entende solo a prostitución como a explotación sexual, pois eso é solo unha parte. Se o entendes como trata, pois é outra parte, porque claro, como tamén tendemos a pensar e a clasificar en base ao noso sistema legal, o cal me parece un error, porque o sistema legal, ao fin e ao cabo, é un instrumento. É un instrumento mediante o cal unha sociedade pon de manifesto que é o que entende por orden social e que é o que entende polo que é admisible ou non é admisible. Pero, pero eso non define a realidade. Claro que non. Claro, pero moitas veces parece que asumimos, definimos a realidade en base ás conceptualizacións xurídicas, o cal me parece demencial. Eu digo, pero a ver, nos perdemos aquí, en que momento nos perdimos o norte? Porque a ver, precisamente o sistema xurídico é a cousa máis artificiosa que pode haber, precisamente como definición da realidade social. É unha maneira de gestionar unha determinada situacións que efectivamente pon de manifesto unha certa cultura tamén xurídica e de dereitos, de que é o que se entende por dereitos e tal. Pero eso non pode ser a senda feminista, nin pode ser, non pode ser, eso non pode marcar unha senda, nin decir, vamos a conformarnos. Como non está recollido, non o imos. Exactamente, que eso non está no código. Falar dun número de víctimas para as economías desarrolladas e a Unión Europea de 300.000 víctimas, claro, parece que se nos queda bastante corto. Claro, cando a OIT fala de prostitución forzada é aquela que se pode estar vinculada á trata. É dicir, imaginadevos que eso é a punta dun iceberg. A punta dun iceberg que, o sea, a punta dun iceberg non se va dun iceberg. Exacto. E falan duns beneficios anuais de $80.000 por víctima.
por víctima. Sí. En fin, nunha terceira táboa, unha estimación de mulleres que exercen a prostitución en España, un total de A máis baixa, a máis baixa. Sempre estamos falando das cifras máis baixas e sabemos que falamos de puntas de iceberg. Exactamente. Precisamente nos pode valer como para imaginarnos o que hai por baixo. Pero fala de, dunhas 100.000 mulleres aproximadamente, en total. Das cales en Galicia teríamos unhas entre 8.000 e 9.000 mulleres. Na punta dun iceberg. Onde están estas mulleres? Porque clubes hai, miramos clubes, pero non miramos clubes para que quepan 9.000 mulleres. Onde están as mulleres? Que podemos dicir da deslocalización do fenómeno da prostitución hoxe en día e como a futuro isto se está presentando? Aí, dende fai 10 anos para aquí, houve un cambio. Agora mesmo, houve un cambio que ten que ver, precisamente, co rearme, con esta reacción para poder protegerse. Antes os clubs, como ahora xa están máis cuestionados, un pouco, tampouco que sean moi total, pero están un pouco máis cuestionados, e ainda que non estén cuestionados, polo menos reciben unha visita das forzas e corpos de seguridade, porque forman parte do seu traballo, inspeccionar esos contextos e verificar se existen vítimas de trata. Ainda que non están tendo moitos resultados con iso, resulta molesto, ¿no? Sobre todo para as proxenetas e para os clientes, resulta molesto, ¿no? E tal. Entonces, que é o que fai? Normalmente, cando un sistema se ve exposto e para poder garantizar as ganancias e non verse entorpecido por estas cuestións menores, non? De se violencia ou non, que para que, total, dá beneficios, vamos a reorientar o noso negocio. Entonces, ahora os clubs se están reconvertindo, primeiro, xa non son identificados como os clubs, poden ser incluso hoteles reconvertidos, discotecas que teñen un apartado onde se camufla a prostitución dentro de outros ámbitos de ocio, restaurantes que teñen tamén, incorporan esos servicios, a rede en internet e sobre todo pisos privados. É dicir, pisos privados onde non hai unha identificación clara donde en ese piso se está exercendo a prostitución. Todo se fai, ademais, por rede, móviles e demais, entonces se camufla moito máis esa actividade e así se evita que sufran inspeccións. Entón, aí sí que xa se produce un ocultamento desa actividade moitísimo máis, con máis seguridade, con máis impunidade, e iso é o que xa dende fai tempo sempre houve, non? Pisos, sempre. Pero antes os pisos eran quizás ao mellor de mulleres que pasaran polo clube, non? Que decidían ao mellor manterse no exercicio de prostitución ante falta de alternativas vitais, e ao mellor entre dúas ou tres montaban un piso e en fin, podía surgir esa posibilidade, e ese era o que nos atopábamos. Pero agora non, agora os pisos están organizados como antiguamente os clubs. Claro, entón o que miramos é unha tendencia cada vez máis a falta de autonomía da muller prostituída, a súa comercialización extrema, sempre por conta, a beneficio do outro. Eu teño escoitado falar que agora, durante a pandemia, como consecuencia de que a xente estivo confinada nas súas casas, que o que ten pasado é que o servizo se fai a domicilio. Sí, é verdade. Sí, é dicir, durante a pandemia non mermouse, evidentemente, o comercio sexual, mermouse porque, pero tamén é certo que se tardou moitísimo en pechar os clubs de internet, porque eso parecía que nadie, foi o último de feito e parecía que nadie se acordaba do tema. E cuidado que parece que van a ser os primeiros en volver a abrir. Dende logo ese burdel polo que eu paso diariamente, vos digo que leva como un mes xa, con todas as portas abertas, non sei, moito teñen que limpiar, porque deben estar limpiando, non sei, penso que máis ben como estrategia publicitaria de cuidado que abrimos en breves. Sempre se produciu tamén dentro dos propios clubs o que se chama saída, é dicir, eso estaba tamén, había homes que querían pasar fines de semana ou cenas ou que foran ao domicilio ou a un hotel, vale? Ben porque eran ao mellor personalidades ou empresarios con moita, entón non querían verse expostos no clube onde puderan velos a recoñecidos por outras persoas. Entonces se contrataban as saídas.
esas saídas que eran, pois eso, como o que acabas de decir tamén, de como de visita a domicilio ou para quedar nun hotel e demais. Eso se intensificou no período de pandemia porque bueno, había que resguardarse tamén pois, das toques de queda, que, bueno, en fin, un montón de situacións que fixeron que isto se proliferara. E o dramático foi que moitos clubs pecharon cas mulleres dentro. É que iso é o dramático. O dramático é que moitas mulleres tiveron que continuar a súa vida e a súa supervivencia, unhas veces sin ningún tipo de recursos, de ninguna clase, dentro dun club. Por último, e esta pregunta non estaba dentro do que che pasei, pero está vendo nestes momentos unha consulta pública sobre o proxecto de lei integral contra a trata. Ilústranos. Sí que diría. Dende a plataforma temos pensado facer chegar un escrito que por certo me toca a min escribilo, para ofrecer unha alternativa e sobre todo que se fagan oír as voces abolicionistas que as hai, porque tal como está recollido o asunto parece ser que estiveran esperando escoitar un tipo de voz moi concreta, probablemente empezan por A e terminan por nela, é o tipo de voz que queran escoitar e nos vamos a facer oír a nosa. Ti que dirías nesta situación? Bueno, eu mantéñome no que digo tamén como conclusión. A trata é o chivo expiatorio, está sendo chivo expiatorio social para non afrontar o tema da prostitución. E a lei integral, pois, ven a xogar, é un instrumento para seguir pois, tocando a tecla de algo que esa debería de estar superado. É dicir, hai unha plataforma estatal pola abolición da prostitución e ten proposto unha lei abolicionista do sistema prostitucional. Eso é o que hai que ir. A lei integral, que é algo que podía pintar algo fai 10 anos, é que agora que sona tan descontextualizado, tan, en fin, home, a ver, evidentemente, bueno, se quere mellorar, o que se pode mellorar jurídicamente ten mellora, ten capacidade de mellora, e seguramente a lei integral ofrece algúns elementos de mellora. A mí me parecerían, e a mí me parece un insulto totalmente insuficientes para poder afrontar o que temos que afrontar, que é o mercado sexual. Claro. Temos que minimizar o mercado sexual e iso está dentro das directivas e das recomendacións europeas. É dicir, non estaríamos indo en contra de nada do que está establecido. E se tanto decimos que España é unha gran avanzadilla nos dereitos das mulleres en contra da violencia contra as mulleres, pois que se vexa dunha vez, porque eu non vexo que se este vendo nas iniciativas legislativas. É que facendo unha comparación un tanto bruta, a mí sempre me parece que isto da trata é como pretender que os problemas da industria cárnica se solucionan sacando os camións de transporte. O problema non é como chega o porco a túa mesa, o problema é como están criando. Bueno, xa o problema podería ser que o comas, pero eso podería ser o primeiro problema. Pero o seguinte está, como se está criando ese porco. E agora, o problema é todo como chega no camión ata Oroski. Non, ese non é o problema. O problema non é como se abastece o mercado, o problema é o mercado. Exactamente. E aí hai que atacar. Exactamente, co cal estamos dándolle voltas a cousas totalmente subsidiarias, secundarias, que non vai a raíz do problema. Entón, mentras non vayamos a raíz do problema, pois seguiremos dándolle voltas a cousas que non, bueno, así estamos.